Ola a todos e a todas. Hoxe estamos aquí con Isabel e ímoslle facer unha pequena entrevista. Ola, chámome Isabel, teño 71 anos e nacín en Loxo. Contanos, Isabel, como foi a túa infancia? Cantos irmáns tes? Pois a miña infancia foi bastante sinxela. Teño 4 irmás e aquí na aldea, en Loxo, pouco tempo estuven hasta os 14 anos e despois marchei á Coruña a cuidar unhas nenos cos cales estuven 8 meses. E despois saleume un traballo cas monxas e estuven ali 7 anos. E aos 20 anos caseime e marchamos para Barcelona. Ali estuvemos 9 anos. Tuven ali unha nena e con 32 anos voltamos para Galicia. A nosa vida foi bastante estresante porque estuvemos movéndonos a menudo, o sea, tuvemos como se diría, estuvemos en varios traballos, en varios sitios e entonces foi un pouco estresante, pero ao final aquí en Galicia atopamos un pouco a tranquilidade. Aquí en Galicia, con outras 20 socias, axudei a montar unha cooperativa de confección, ca cales traballábamos para Zara. E despois eu tiña toda a ilusión de montar un restaurante e saleume a oportunidade e alquilamos un local no empalme de Santa Irene, no Camiño de Santiago, e ali estuvemos 17 anos, porque a miña profesión foi de cociñeira, en realidad. Eu entrei na confección por error, pero bueno, estou satisfeita. Foi unha muller moi emprendedora e moi curranta. E este é o resumen un pouco da miña vida, porque se vos conto toda, teríamos que estar 3 horas ou máis de grabación. Polo que vexo, tuveches unha vida moi plena. Viviches só en Barcelona e en Galicia ou viviches en algún sitio de Galicia aparte de en Loxo? Pois vivín en Loxo, vivín na Coruña, un pouco en Santiago, en Barcelona e agora en Loxo de novo. Voltei a donde nacín. Moi ben, moitas grazas por concedernos esta entrevista.